A penúltima etapa do camiño francés acaba en Arzúa. Os que fan noite ali, ao día seguinte, se madrugan, poden chegar a Santiago para a misa das 12. Pero este nome non aparece no libro quinto do Códice Calistino. Este libro, composto alrededor do ano 1130, vai haber 1000 anos, é atribuído a un frade vieito francés chamado Aymeric Picaud. É unha guía do camiño na que se enumeran os distintos lugares por os que ten que ir pasando o peregrino desde Somporta ata Santiago. As últimas etapas son do Miño ata Santiago as seguintes: a Ponte do Miño, o actual Porto Marín, despois ven Sala Reguina, actualmente chamado Sá, despois ven Palatium Regis, ou sexa Palas, despois ven Campo Leboreiro, que se chama casi igual hoxe, despois Santiago de Boente, que mantén o nome tamén, despois ven Castañola, que é un erro por Castañeda, logo ven Vila Nova, despois Ferreras, que é un erro por Ferreiras, ou Ferreiros, e finalmente Compostela. É admitido por todos os estudosos da guía de Aymeric que iso que en 1130 se chamaba Vilanova era o nome originario da actual Arzúa, nome que tarda en aparecer nos textos antigos algo máis de medio século. A primeira vez que aparece é en 1195 e despois xa ininterrumpidamente nos textos. 1195, un cléricus de Arzúa, despois 1245, Ioannis de Arzúa, 1283 Petrus Didaci de Arzúa, 1444 Santa María de Arzúa. Os que se dedican á toponimia resolven moitas veces os enigmas toponímicos rastrexando nas fontes medievais. Formas intermedias, neste caso, as formas medievais son de ningunha axuda porque o nome segue escribíndose e pronunciándose hoxe case igual que hai 830 anos. Os poucos que intentaron explicar ese nome non fan senón propor hipóteses que son pouco convincentes. Delmiro Bascuas, que foi un grande estudoso da toponimia paleoeuropea en Galicia, propón como orixe da palabra unha raíz hidronímica indoeuropea ar ou er, que significa correr, fluir, e reconstruir unha base artíoa, cun alargamento en T, que aparece en Arteixo, por exemplo, máis o sufixo ioa, a través dunha cadea arzoua, arzúa, e acabaría dando o Arzúa. O sentido sería, por lo tanto, o de rego ou regueiro. Creemos que a hipótese de Bascuas non é convincente por razóns fonéticas e ademais porque por Arzúa non pasa ningún río de consideración. Cando as fontes medievais non axudan, e aínda que axuden, o toponimista compara o nome dun lugar con outros nomes semellantes de rexións diferentes de Europa. E neste caso, chamaronos a atención que unha estudosa da toponimia vasca, Elena Martínez de Medina Salazar, no Onomástico en Vasconia, no tomo 7, toponimia de Vitoria, Dea, conta dun topónimo vasco prácticamente idéntico ao que nos ocupa. Documenta este topónimo do século XVI ata hoxe con variantes como Arsúa, con C dilla, con S, con Z, no municipio de Salvaterra, en Áraba, a mitade do camiño entre Vitoria e Alsasua. Hoxe é un topónimo menor, pero no século XVII debía ter certa importancia porque se sitúa unha pieza en el término de Arsúa, e no XVIII unha heredade en el término de Arsúa. Hai tamén unha localidade en Áraba, no municipio de Cuartango, Archúa, tamén en Áraba, que seguramente ten a mesma orixe. Arzúa funciona tamén como apelido, hai 413 en toda España, 113 en Galicia, seguramente todos originados no topónimo. A orixe do topónimo vasco dilucida a autora que mencionei antes na palabra harri, pedra, máis o sufixo abundancial tsu, máis o artigo a. Daquela, Arzúa sería o equivalente do noso Pedragal ou Pedrido. Ora,
Queda por explicar como se trasplantou este nome vasco a Galicia para sustituir un nome autóctono. Que se rebauticen sitios non é unha novidade na toponimia. A nosa vila de Baiona, antes de chamarse Baiona, chamábase Erizana. No concello de Cualedro temos un lugar chamado A Xironda, igual que unha vila e un departamento francés na Aquitania, La Gironde. En Francia hai sitios que se chaman Cordres, ou sexa, Córdoba, Grenade, Granada, Barceloneta ou Valence. Pero en xeral son nomes de cidades importantes os que se trasplantan. Aínda que as semellanzas co nome vasco que ten a nosa Arzúa estea no camiño, ademais, onde sen dúbida circularon peregrinos vascos, non nos permite máis que deixar a nosa proposta como unha hipótese pendente de confirmación, porque non sabemos nada cal puido ser a causa deste rebautizo, se é que realmente foi un rebautizo. Así é que, de momento, adírome á opinión prudente de Navaza de que estudou os nomes dos concellos da Coruña nunha publicación da Real Academia e conclúe que Arzúa é un nome de orixe descoñecida.